Marina López Cruz, nací en Damil, e despois casei en Damil tamén. Eu non tuve unha oportunidade de estudiar, me parece que era unha alumna aplicada, pero, bueno, os meus pais non tiñan medios, entón non me puderon estudiar. Traballei toda a vida, iba a aprender a coser xunto dunha veciña que era modista, e gustaba moito a costura, entón dediqueime a coser, máis axudáballe meus pais na labranza tamén. Desde que me casei, pois, aquí siguen cosendo. Atendía a novar un pouco, atendía a coser, atendía a todo, correndo. Depois tuve uns nenos, criáronse ao meu lado ali, eu dando a máquina e eles ali. Eu dormía pouco, eu cosía arriba, tiña un timbre na porta, cando entraba alguén eu xa baixaba e, claro, perdía moitas horas no día, entón recuperabas pola noite. Despois empezamos a aumentar un pouco, fixemos un comedor grande, empezamos a ter máis xente, entón eu tuve que ir deixando un pouquiño de coser, axudáballe aquí na cociña, axudáballe a todo. A miña ilusión era ter xente para comer, ter moita xente, bueno, logreino. Estou moi orgullosa de todo o que fixen, sí. Fomos avanzando moito, porque empezamos de nada. Un día un señor díxome: a ti había que facerche un monumento. Eu collía a costura ás noites, mentres a xente estaba xogando a partida ou tal, pois eu estaba na cociña e cosía. Nunca desaproveitaba o tempo. Xa digo, levei unha vida, pois, de traballadora, de muller traballadora, como moitas como a min. A miña propina boa era que me dixeran que estaba rica a comida. Esa era a miña propina. O 8 de marzo é un día para reivindicar o que fixo a muller toda a vida, porque hasta agora era a muller a que levaba sempre todo, dos fillos, o da casa, e non estaba valorada realmente, porque non estaba valorado o traballo da muller. A muller facía aquel traballo, chegaba, era como se fora unha obrigación. A muller ainda lle falta que lle teñan ese respeto, porque sigue sendo a parte débil, ainda sigue sendo a muller.